O Executivo de Cambados ten listas as súas contas para este 2018. O borrador dos orzamentos vai ser remitido agora ao Departamento de Intervención. Ahora a intervención ten que dar o visto bo. Hai partidas que mellor ten que sufrir alguna modificación, alguna pequena modificación, para que se corresponda, digamos, coas necesidades reais dos distintos departamentos. Unha vez que en intervención pois, teña este visto bo, quedaría trasladarlo as catro forzas do grupo de goberno para que o validen, que o, por si tamén queren aportar algunha pequena modificación sustancial dentro dos orzamentos. As contas superan os 9 millóns de euros. Boa parte dos recursos, máis de 4 millóns, destinaránse ao capítulo de gasto de persoal e de gastos correntes. En canto a investimentos, calcúlase que van superar os 600.000 euros, financiados con cargo ao Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Neste 2018 tamén haberá que asumir o gasto adicional de 500.000 de euros realizado no exercicio anterior. Vai ser un documento máis ou menos continuista co ano anterior, un documento un pouco austero no sentido de que dentro deses 9 millóns de euros pois xa temos que asumir os 500.000 euros de gasto que se fixo en, digamos, en exceso no exercicio pasado para as distintas actividades, eventos e pequenas obras que se foron realizando e que vamos a asumir co propio crédito deste ano que vai significar pois, digamos, que un 10-15% do orzamento en algunhas áreas pois, xa vai estar gastado antes de comenzar o exercicio porque vai haber que asumir os gastos que se fixeron no exercicio pasado. En canto á débeda municipal, o cuadripartito cambadés conseguiu reducila no pasado exercicio nuns 400.000 euros. A comezos desta legislatura, a débeda cambadesa roldaba os 4 millóns de euros. Ahora mesmo, a día de hoxe, a débeda viva é de 1.100.000 euros, co cual reducimos máis da metade da débeda viva da débeda bancaria, dos créditos que temos pendentes de pago, o cual supón maior capacidade financiera para afrontar novos retos no futuro, e por outra banda tamén se reduxe a débeda con proveedores. Con estes 500.000 euros que vamos a pasar do crédito do orzamento do ano pasado, o reconhecimento social de crédito, pois vamos a facer fronte a todas as facturas que había pendentes do exercicio pasado, co cual a débeda con proveedores reduciuse tamén. Se todo vai segundo previsto, Cambados verá aprobados os seus orzamentos para este exercicio no vindeiro pleno no mes de abril.